falsas por meterse uns cos outros, e por aí mandaban estas historias escoiteias, eu non nos fixen xa, pero a miña sogra ten contado que as cada escribían unha carta de parte de outra. Isto non é má, lo que pasa. Bueno, despois, claro, decía, ai, mira, escribíronche tal mozo e tal, e se cada foran as compañeras. Sí, eso facía, no, eu xe te digo estas historias todas contaban moito miña sogra. E dir a brea, ao wolframio, se cada para facer os cartos para comprar a tela para facer un vestido. E iban ao wolframio, que traballaban de la mañá hasta a noite, carrexando terra e limpiándola para sacar a facer, para os cartos para facer un vestido. Se non lle roubaba xa. Se non lle tiraba os guardias, porque eso era outra. Eso era a forma que tiñan de... Mira, miña sogra iba andando desde Praga hasta a Brea, que tiña 2 horas andando, e a volta outras 2, ela traballando todo o día. E despois tamén non ibas andando polos camiños, cando ibas ás festas, pois se cada coincidían doutra parroquia no mesmo camiño, e sempre buscaba xeito de mocear a falar cos mozos, a quedar para a festa, ou que quedar ao baile, que había bailes no inverno. Tamén había pueblos aquí en Vilatuxe, en Lalín tamén había bailes, en Freixeiro tamén, entonces tamén moceabas na terra, e por camiño ou ali ou que fora. E despois iban os mozos, despois quedaban dun día para outro, dun domingo para outro, e iban os mozos ás casas que eran mozas. E moceaban ou na porta da casa, ou no curro,